gracias por vir, por asistir, gracias a Felipe por acceder a ver a contarnos a súa experiencia hoxe e gracias a Esquerda Unida Vigo por organizar esta charla. Antes de meternos no tema, bueno, como sabedes, hoxe temos que lamentar e condenar un novo feminicidio. Virginia foi asesinada pola súa parella onte no Carballiño. Agradezovos que estedes aquí porque esta convocatoria coincide coas concentracións de condena por este feminicidio, así que, bueno, pues aproveitando que estamos xuntas e que non podemos asistir a estas convocatorias por estar aquí, pregaríamos que antes de comezar guardáramos un minuto de silencio. E intentar facer un pouco un análisis de situación desde o punto de vista político e desde o punto de vista da sensibilidade que temos que ter de coñecer o problema de fondo. Eu vou intentar, pola miña parte, limitarme a facer un percorrido pola construcción desta Europa fortaleza desde o punto de vista político, desde o punto de vista institucional, a través dos acontecementos do último ano, e vou intentar facelo a base de datos, de cifras rescatadas das denuncias, das iniciativas, das preguntas que eu e as demais representantes populares, as demais representantes políticas vosas estamos facendo en todas as institucións nas que temos presencia. Son importantes, eu creo, estes espacios que compartimos non só pola proximidade, que é un xeito non só máis humano, sino tamén máis político, entendido como espacio de reflexión para tratar este tema, pero tamén porque restan impacto mediático. Refírome a funcionar, a coñecer a situación das persoas migrantes, das persoas refuxiadas que se achegan ou entran na Unión Europea a través deses golpes mediáticos que nos dan de coñecer casos moi concretos, de invisibilizar conflictos e dar espacio a outros, o que permiten estes espacios que compartimos, e precisamente isto, darnos conta de que falamos de persoas e facer unha diferenciación moi importante entre o que é a cooperación e entre o que é a solidaridade internacional, que de fondo é o que de verdade debemos exercer. Entendendo que a cooperación responde a emerxencias, responde ás urxencias que cada día se nos presentan, pero entendendo que como militantes da esquerda, que como persoas comprometidas debemos tender a analizar os conflictos desde o punto de vista da solidaridade internacional, porque precisamente o que fai a solidaridade internacional é analizar estas situacións dende unha perspectiva de clase e, polo tanto, atallar os problemas dende a súa base e entender cales son as razóns que en orixe provocan estes conflictos ou provocan estas situacións de emerxencia. Hai moitos xeitos de chegar a ser unha persoa migrante ou de chegar a ser unha persoa refuxiada. Hai situacións que se dan a través de inxerencias internacionais ou a través incluso de inxerencias internas por expolios de recursos, como por exemplo a situación de Sudán do Sur neste momento. Hai situacións de represión non necesariamente armada sostidas ao longo do tempo, como é a situación do pobo palestino, como é a situación do Kurdistán. Hai situacións bélicas
relacionadas tamén coa inxerencia internacional, como pode ser o caso de Siria, e creo que temos a responsabilidade dende a esquerda de reflexionar, de pensar por que non tendemos pontes, de saber por que a relación cos nosos aliados ao longo do planeta non son as que deberían, e estes espacios de reflexión deben ser necesariamente tamén espacios de reflexión para debatir e para saber ou para chegar posturas de como tender estes lazos, de como tender estas pontes e ter esta solidaridade de clase que deberíamos de ter con outros povos. Ao longo do último ano comezou a construirse dende o lugar, dende o que vemos o mundo, esta chamada Europa Fortaleza, esta chamada Europa Fortaleza que se nos quere dicir que é unha Europa falta de recursos para atender situacións externas, cando en realidade o que se está construindo é unha situación política, é un xeito de ver as cousas dende o noso punto de vista insolidario e falto de perspectiva dende o punto de vista dos nosos gobernantes. Hai case un ano que se asinou o Tratado de Turquía e do que se trataba, basicamente neste tratado, era de externalizar as nosas fronteiras, de blindar Europa fronte a migrantes e refuxiadas. España, neste temos experiencia, xa que fomos precursoras deste tipo de tratados co Tratado de Marrocos. De feito, neste caso, sabemos todas entonces moi ben do que estamos falando. Vou intentar dar o menor número de datos posibles, pero en algún momento vai a ser inevitable falar de cifras, porque esas cifras son persoas e hai que dalas e coñecelas. Pero para que vexades como Europa se blindou, por exemplo, vos digo que no ano 2010 concedéronse 30.000 visados en toda a Unión Europea a cidadáns e cidadas sirios e no 2013 o número de visados foron cero. Unha vez comezado o conflicto, no ano 2013, Europa concedeu cero visados a cidadáns e cidadas sirias. O problema está claro que non son os fondos, xo dicía antes, o problema son os modelos de políticas e as políticas a que está tendendo Europa. O que se pretende neste momento, e por eso non se está aplicando o Tratado de Turquía, é precisamente resolver todas as ilegalidades que contén o Tratado de Turquía. Todas detectamos, e se le va denunciando moitos anos, a falta de legislación europea con respecto ás persoas migrantes e ás persoas refuxiadas, pero hai outro bloque que tamén o detectou, hai un bloque poderoso dentro de Europa que tamén o detectou e que o que está facendo é precisamente restringir a entrada de poboación á Unión Europea. Este é o punto no que estamos. As cifras que vou a dar son as cifras que se limitan, que eles nos dan, que os gobernos da Unión Europea e que o goberno español nos dan cando nos preguntamos en base a cifras. No ano 2015 non está pechado por parte de moitos organismos o ano 2016, pero os análises cuatrimestrales indican que a cifra se vai incrementar. No ano 2015, 255.640 persoas demandaron asilo en Europa por primeira vez. Moitos destes asilos non foron conseguidos, repetíronse, sostéñense no tempo ao longo do ano 2016 e entendemos ao longo do 2017, porque cando se pechou o 2015, de todas estas solicitudes, 922.800 seguían sin respostas. Estas solicitudes duplicáronse no primeiro cuatrimestre do ano 2016 e entendemos que así vai a seguir sendo. A maioría destes demandantes de asilo alcanzan Europa por mar e isto é realmente dramático. É imposible asegurar a seguridade coa que se achegan as nosas fronteiras e morren. Entre xaneiro do 2015 e maio do 2016 morreron algo menos que estén contabilizadas 6.639 persoas desaparecidas ou mortas no mar intentando achegarse ás nosas costas. Os últimos datos que temos con respecto ao sistema de realoxamento, logo vou a falar do sistema de realoxamento e o sistema de reubicación, que son dous sistemas totalmente diferentes e cifras manipuladas polo noso goberno para demostrar que en realidade que acolle refuxiadas cando en realidade non está sendo así, pero no sistema de realoxamento, que o obxectivo era aliviar precisamente a presión migratoria que había en Grecia e en Italia reubicando demandantes,
Só 2.406 persoas foron reubicadas das 160.000 acordadas pola Unión Europea. Só 2.406 persoas. Hai 4 puntos, vamos a dicir, quentes neste momento. 2 deles son os grandes descrecidos desta crise migratoria. Un punto quente a fronteira entre Grecia e Macedonia, durísima. Logo Felipe falará moito máis desta fronteira. Esta fronteira era unha liña imaginaria, un horizonte totalmente imaginario que agora se converteu nun cerco real, nun cerco de concertinas real, e pasou a ser unha verdadeira fronteira física cando nunca o fora. Hai un segundo punto quente, que é Serbia, é o segundo país con máis demandantes de asilo que están atrapados polo peche de fronteiras da Europa Fortaleza, e ACNUR, precisamente neste momento, denuncia ACNUR que é o punto que máis denuncias acumula por abusos, por violencia e por devolucións ilegais. Que como se chaman as devolucións? Eu creo que deberíamos, os conceptos son importantes, significan cousas, e devolucións en quente é un concepto que non expresa nada, son devolucións ilegais. En Serbia se están vulnerando continuamente, é certo que en todos os puntos quentes, pero Serbia agora mesmo o punto que máis denuncias acumula por vulneración de dereitos humanos. Está a chamada jungla de Calais, que a gran esquecida posiblemente destes puntos quente, e está o verdadeiro damnificado e o verdadeiro punto oculto que políticamente non interesa devolver, que é a nosa fronteira, a fronteira sur. Existe por parte da Unión Europea, ademais destas políticas, destes cambios legislativos que se pretenden levar a cabo para pechar totalmente a entrada, xa hai moi poucos xeitos de entrar na Unión Europea neste momento, e posiblemente o único xeito que unha persoa ten como migrante de entrar na Unión Europea é que nun determinado momento a Unión Europea precise unha mano de obra todavía máis precaria e máis barata de que atopa no propio continente, e entonces provisionalmente e puntualmente se abran as fronteiras a que persoas externas á Unión Europea entren nela porque se precisa esa man de obra. Decía, ademais deste endurecemento de políticas, existe outra manipulación e existe outra presión por parte da Unión Europea que precisamente a de intentar presionar os países destas persoas migrantes, presionándoos a través dos tratados económicos, dos tratados comerciais e dos fondos de cooperación da Unión Europea para que non se acheguen. Neste momento, quizáis o caso máis coñecido son as ameazas por parte da Unión Europea a Afganistán para que se faga cargo dos seus migrantes dentro da Unión Europea, ou se lle cortará o fluxo de fondos de cooperación que se están destinando neste momento, exactamente igual que está ocurrindo con Sudán, con Nigeria ou con Mali, por exemplo. Desde que por lo menos dende Galicia, pola nosa parte temos representación en Madrid, nas cámaras de representación institucional en Madrid, estamos intentando facer un traballo de fondo con respecto ás políticas que está seguindo o Estado español, e este é o momento no que me gustaría dar as cifras, determinar os sistemas que neste momento establece a Unión Europea para recibir persoas refugiadas e, por outra parte, dar as cifras concretas que o goberno español entremezcla para dicir que está cumplindo os seus compromisos cando en realidade non os está cumplindo. Hai 2 programas que son, primeiro, o programa de reasentamento. O programa de reasentamento refírese a todas esas persoas que neste momento están en campos de refugiados fora da Unión Europea ou todavía nos seus propios países de orixe, facendo unha migración interna, e neste programa 2 anos que se establece na Unión Europea, España comprométese a acoller 1.449 persoas dentro deste programa de reasentamento. Por outro lado, está o programa de reubicación, que é o programa que intenta reubicar internamente as persoas que xa están en territorio europeo. Aquí comprometímonos, primeiro en maio, actou o goberno español a entrada de 1.300 persoas e en setembro pactou a entrada de 14.931 persoas. Si sumamos o programa de reubicación
máis as 1.449 persoas do programa de reasentamento, entendemos que nos comprometemos a acoller a un total de 17.680 persoas. Como esta situación, cando chegamos a Madrid, en xaneiro do ano 2016, unha das primeiras cousas que facemos é preguntar ao anterior ministro de Exteriores, ministro de Interior, Fernández Díaz, como esta situación das demandas de asilo en España. E Fernández Díaz nos responde en febreiro de 2016 que España só resolveu positivamente un 31% das demandas de asilo das 14.881 demandas de asilo que foron presentadas no Estado español. Preguntamos en que situación está España dentro do proceso de realoxamento de demandantes de asilo na Unión Europea, xa que España se comprometeu a xestionar estos máis de 16.000 acollementos. E a 19 de xuño de 2016 o Ministerio de Interior di que se xestionaron tan solo 118. Volvemos a preguntar. E o 13 de outubro de 2016, un pouco forzado pola nosa ameaza pública de dar cifras, o Ministro de Interior, en funcións neste momento, comunica que vai a trasladar este mesmo día a Comisión Europea que España está en situación de acoller 375 persoas máis. 375 persoas máis de nacionalidade siria procedentes dos campos de refugiados de Líbano, de Turquía e de Xordania. E que, polo tanto, España está en camino de cumprir o seu obxectivo marcado de reasentamento. Temos, polo tanto, 493 persoas de 1.449, a nos non nos parece que se este cumplindo este compromiso, pero o que fai Fernández Díaz é sumar os datos que vou a dar a continuación ao programa de realoxamento. El fala do programa de reubicación, que este programa imposto pola Unión Europea, que algúns países reclamaron xa ante a Xustiza Europea, que di que esas 160.000 persoas que están xa en territorio da Unión Europea deben ser acollidas polos diferentes países da Unión e dentro dos que nos comprometemos a facer ese acollemento de máis de 16.000 persoas. É dicir, que está en disposición neste momento de acoller alrededor de unhas 500 persoas e suma esa cifra anterior, co cual parece que en realidad estamos cumplindo o estándar das 1.449 persoas, que en realidad estamos moi lonxe de cumprir calquera dos dous compromisos que adquirimos. E neste momento as cifras que nos aporta xa o novo ministro de Interior, Zoido, é que España en concreto acolleu 50 dentro deste programa de reubicación, 50 persoas procedentes de Italia e 313 procedentes de Grecia. Se sumades os números, non nos dan un total máis de 2.000 persoas, das casi 17.000, das máis de 17.000 que estaríamos obrigadas. E o día 26 de decembro confírmanos, tamén a través de unha resposta escrita a unha pregunta, que o día 28, dentro do programa de reubicación, van a chegar 198 persoas máis procedentes de Grecia. Que facemos con respecto á fronteira sur? Non só é a máis invisibilizada, porque dentro de todo este conflicto internacional casi ninguén neste momento fala da fronteira sur, fala de que cada día síguese denunciando vulneracións de dereitos humanos, casi cada día estánse facendo devolucións ilegais na nosa fronteira sur e, sobre todo, a nosa fronteira sur foi a primeira, creo que non me equivoco, de toda Europa, en pechar físicamente o seu espacio fronterizo. Respecto de isto, presentamos unha iniciativa que, teño que dicir que por parte da oposición só recibiu risas. Nos pedíamos que primeiro se deran datos, que creíamos que o Ministerio de Interior estaba facendo unha ocultación de datos totalmente premeditada das devolucións ilegais que se estaban facendo na fronteira sur, que segundo non se estaba dando resposta ás denuncias das diferentes organizacións que traballan físicamente na fronteira. Pedíamos informes ao respecto da formación que están recibindo os corpos de seguridade españois e en que situación estaba a raíz do tratado con Marrocos a situación dos corpos de seguridade marroquís, e a resposta que recibimos por parte do goberno, entre risas, teño que dicir, isto se pode comprobar a través da grabación, era que eles non tiñan constancia de que se estuvese producindo ninguna vulneración de dereitos humanos na fronteira e que o que nos tiñamos de que sentir tremendamente orgullosas
de ser precursoras para resolver un problema dentro da Unión Europea. Vanaglorianse deste tratado que se firmou con Marrocos e nos responden literalmente eso, porque deberíamos era agradecer o traballo do noso goberno porque foi o primeiro en preocuparse para resolver a presión migratoria que ten a Unión Europea. Haberá que non só que monitorizar, sino que seguir dando alternativas. Temos que ser perfectamente conscientes de que hai unha alternativa posible e que debemos traballar para construíla, que é moi importante fortalecer os nosos lazos, os nosos vínculos internacionais, cos aliados, sexan naturais, sean puntuais, que teñamos fora das nosas fronteiras e, sobre todo, nos queda un traballo moi importante de denuncia para que os datos sean máis transparentes non só fora, sino dentro. Agora mesmo, creo que é importante dicilo, temos un problema de accesibilidade para poder facer o noso traballo incluso dentro do noso propio Estado. Continuamente se nos están retrasando visitas a centros penitenciarios, visitas a CIES. Entrar en Aluche foi toda unha odisea pola nosa parte e, ademais, hai que dicir que tristemente fomos o noso grupo parlamentario foi o único que estuvo presente ali, foi o único que demandou información aos ministerios, foi o único que estuvo en enlace permanente co goberno e o único que tras eso presentou denuncias. Isto non nos debe desanimar, nos debe dicir que estamos no bo camiño, que somos un grande grupo de organizacións, de persoas intentando coñecer a situación e resolvela, pero temos que entender que se está construindo unha Europa fortaleza que non é a que queremos, que temos que comezar a construir o noso modelo de Europa, que isto é unha fractura por razón de clase a nivel internacional, que temos unha responsabilidade pedagóxica dentro dos nosos foros e que temos unha responsabilidade externa para recuperar estas redes de solidaridade internacional que debemos fortalecer e, sobre todo, que temos a responsabilidade política de comezarse a expoñer cal é o noso modelo, a denunciar o seu modelo e a comezar a camiñar cara outra posibilidade que neste momento é real, que podemos todavía mudar as cousas e, sobre todo, non esquecer nunca. Por iso é tremendamente importante a testemunha de Felipe hoxe aquí, que entender que estamos falando de persoas, que entender que hai que tratar isto con terrura, de non olvidarnos nunca que tenemos sempre un polo político e un polo social dende que tratar isto, e por iso, antes de darlle paso, eu quero agradecer a Felipe, que para que non o coñecedes, é fotógrafo, reporteiro, traballou non só en Galicia, sino fora, agora mesmo coautor deste libro, A Ruta dos Refuxiados, que fala precisamente deste camiño da vergoña. Por iso eu quero agradecer a valentía de facer este camiño da vergoña, de entrada a esa Europa fortaleza, e entender que este tipo de testemunhos son os verdadeiramente importantes e os que nos abren o camiño para saber o que realmente está pasando coa situación de millóns de persoas neste momento no mundo. Agora sí. Bueno, en primer lugar, agradecervos que haxa xente, agradecer tamén a Vanessa, a Daniel, que foi o que me liou, a Esquerda Unida, por suposto. Eu vou empezar un pouco co tema de moda, que é Trump. Todo Dios está falando de Trump, que se non Trump, e que se as fronteiras, e que se os muros, e que os latinos. Vale. Este é un papel, unha denuncia de expulsión que un rapaz me deu en Alemania. É un expediente de expulsión do Estado español e que o redactaron, o fixeron en Melilla. El era, agora non teño moito trato con el, non sei onde está, pero el é un refuxiado palestino-sirio que lle denegaron o asilo en España. Entón, para mí é curioso como se intenta de alguna forma desprestixiar a Trump ou quitar os problemas para outro sitio cando os problemas están aquí. É dicir, a un refuxiado negouse de entrar
A un refugiado expulsaron. Este home agora está na Alemanha, está perseguido. Se un día o cacha a policía pola rúa porque lle pide a documentación, vai sair que ele está arrestado en España. Entón, vai ter que ir ao seu país de orixe. Siria agora mesmo, a verdade é que non é moi seguro. Por unha banda, isto foi o que me ensinou este home, como vos dicía, un home palestino sirio, e foi unha viaxe que fixemos os compañeiros. Nós, desde unha perspectiva, intentamos ser independentes, aínda que, como vedes, ese país, pero bueno, eu non traballo para o país, eu vendo a quen compre. Entón, é unha reportaxe que fixemos ao longo de toda a ruta. Nos comezamos a ruta dos refugiados, bueno, o libro comeza nas illas, como sabedes, a viaxe comeza nas illas gregas, son illas cos principalmente Lesbos, illas turísticas, illas onde iba xente de pasta a veranear, e que agora xa non van a veranear. Agora é lugar de paso para refugiados. Empezamos un pouco así, podo dicir que enganados un pouco polos medios, non? Enganados en certo sentido, non? Todos coñecemos a imaxe de Aylan Kurdi, non? O neno que afogouse nas praias libias e tal. Foi unha imaxe moi forte, verdade? Impactou, a mí polo menos sacudiume. É unha imaxe que estaba acontecendo a diario. Non solamente foi Aylan Kurdi, é dicir, Aylan Kurdi para min hai moitos, non? Pero as axencias decidiron nese preciso instante mandar esas imaxes, non? Esas imaxes chegaron a todos os medios de comunicación. Foi curioso porque fixeronse uns estudios en Francia, a xente que distribueu, creo que foi France Press, AFP, a xencia francesa, e antes de distribuir a foto se fixo unha especie de entrevista entre os cidadáns franceses, non? Entón, a enquisa decía que se estaba a favor de que Francia invadise ou apoiase Siria, ou que entrase na guerra, non? E todo o mundo dixo que non, a maioría do estudo dicía que non estaban pola labor de entrar na guerra, non? Bueno, pois, curiosamente, despois desa imaxe, a maioría quería que sí, que se invadise Siria. Invadir ou entrar coa OTAN ou axudar, bueno, son términos que cada un elixe os termos que quere. A cuestión é que o mundo, polo menos o periodístico, en as grandes catástrofes ou nos grandes acontecementos ou nas grandes guerras, está dominado por 4 axencias, principalmente. Estas axencias divídense un pouco entre Estados Unidos, Francia, Inglaterra e despois España, EFE, non? Estas axencias son France Press, Reuters, Associated Press e EFE. Estas axencias son grandes multinacionais, manexan todo, teñen o poder de comprar todo, de telo todo, é dicir, o que nós de alguna forma vemos é reflexo do que din estas axencias. E agora se fala moito do tema da propaganda na guerra. A guerra é importantísimo para facer propaganda. Xa dende que os Estados Unidos coñeceron a propaganda de poñer a bandeira, non? En Iwo Jima, creo que foi a bandeira estadounidense, tiña a guerra perdida, pero eles botaron esa bandeira para dicir que non estaba perdida, non? Con isto, o que quero dicir é que o papel dos medios é fundamental, non? Se critica moito a Trump, pero non se critica a España, non se critican os balados, que ademais, curiosamente, estes balados non solamente o fixo PP, empezou co PSOE. Vanessa apuntaba moi ben o tema de que cando as nacións non queren, os estados non queren mano de obra, péchanse, non? É o caso de Alemanha. Eu non vou nin a falar ben nin mal. Eu creo que teño unha opinión e estaría ben que vola conte e que vos despois xulguedes. Que pasou para mí en Alemanha? Todos os refugiados querían vir a Alemanha. Nos preguntábamos, e onde queres ir? A Alemanha. Eu lle digo, pero e non queres ir a Galicia? Non sei onde queda. E non queres ir a España? Non, a España non hai traballo. É dicir, ese efecto chamada de Merkel non é que Merkel sexa unha monxa da caridade, por así dicilo, é que precisaba man de obra. Nesta historia que nos comezamos nas illas, coñecimos a Bashar.
Bashar é un rapaz moi novo, é un rapaz que viña de Raqqa, do Estado Islámico, da capital do autoproclamado Estado Islámico, e chegou finalmente a Rosto. Rosto que era un pobo moi pequeno que queda no norte de Alemanha, no mar Báltico. E chegou a Alemanha, como moitos, con ganas de traballar. Para eles, Alemanha era el dorado, eles querían chegar a Alemanha e poder traballar. Fai 3 meses contactamos con Bashar. Entre risas falamos que tal Bashar, como vai todo, xa empezaxe a comer porco, porque sí que Bashar é moi musulmán, e me comentou, non, pois estou un pouco triste porque empecé a traballar. E eu lle dixe, hostia, pero entón tes que estar moi alegre porque tes un traballo. Pero claro, o traballo non era o que quería Bashar. O traballo que lle deron era nunha fábrica de polos matando polos. E claro, non era que tiña un bo salario, senón que o salario era unha auténtica merda. E non é que traballase 8 horas, é que traballaba 16 horas. E que non era que tivese unha casa boa, non, vivía no piso patera, non? Entón, pois, Bashar, cando, con toda a súa ilusión, quería ir a Alemanha para ter un traballo decente, para ter un traballo, pois, máis ou menos co que tiña o seu pai ali, que era panadeiro ou pasteleiro, un traballo normal, pois, atopouse con que o meteron nunha fábrica con 8 sirios e 2 afganos a traballar día e noite, sen case descanso. O salario non o dixo, pero eu xa intuín que non era moi bo, porque a verdade é que non estaba moi a gusto. Comentaba Vanessa, volvendo outra vez o tema das fronteiras, concretamente a fronteira entre Grecia e Macedonia, non había nada. Nos cando chegamos podías cruzar, pois como vas por Chan de Brito e cruzas e vas de bosque en bosque, non? Pois ali non había nada. De feito, para os países dos Balcáns era un auténtico negocio. É dicir, os países dos Balcáns xa teñen experiencia en trapicheos. Nos países dos Balcáns, a maioría do opio que ven de Afganistán pasa por os países dos Balcáns. Entón, eles xa coñecen un pouco como manexa, non? De feito, eu falaba con algúns mafiosos e dicía que, en realidade, non lle compensaba as persoas. Eu lle dicía, e por que non che compensa? E me dicía que porque falaban, que porque se queixaban, non? A estructura, por así dicirlo, mafiosa que había ali permitíalles facer uns negocios enormes. Pero non solamente os mafiosos, os taxistas ou xente que axudaba a metelos no coche. No propio tren, nesta foto, é un tren estatal, Renfe, Adif, un tren público, entre comillas, pero que os cartos van para o Estado. Bueno, pois o propio tren, a nós por seren europeos, cobrábamos, creo que eran 2 euros, 3 euros, 4 euros, tamén era como lle dera, pero a eles lle cobraban entre 20, 30, 40 euros para cada un. Era un tren público, non? É dicir, para os países dos Balcáns era un negocio redondo, pero redondo en torno aos refuxiados. Claro, queixábanse, pero ainda por riba sacaban moito diñeiro. Estamos a falar de que unha familia, este é un mapiña, espero que poidades ver ben, unha familia, un rapaz pode pagar 2.000 euros polo pasaxe. Cando volar dende, por exemplo, aquí a Estambul, creo que por 500 euros, como moito, vas un pasaxe. Eles non poden, non teñen pasaporte. Eles teñen que sair e camiñar. O risco engadido é que moitas zonas están tomadas polos rebeldes. E que pasa cos rebeldes? Que agora non se sabe quen é o bo e quen é o malo. Non se sabe quen son rebeldes moderados e son terroristas. Non se sabe. Hai tal Cristo, se me permitides a palabra, que é unha zona moi inestable. Eu vou hilando ideas, e se queredes ir preguntando tamén. Recentemente li un libro dun corresponsal de EFE, Javier, chamábase, o libro chamase Geopolítica del Caos, Estado Islámico. Pois neste libro é un xornalista da agencia EFE que ten unha experiencia, leva tempo no terreo, e comentaba unha anécdota que lle pasou en Abu Ghraib. Ele estaba en Abu Ghraib, unha das cárceles que montaron os americanos, Abu Ghraib e Guantánamo. Abu Ghraib estaba en Oriente Medio,
así dicilo, o xefe do Estado Islámico do Daesh. O apresaron durante un mes e despois dese mes o liberaron, sabendo que ese home era do Daesh. É dicir, ou son moi tontos ou son moi listos. Se ti tes a un home que sabes que é terrorista, para que o liberas? Especúlase, porque é certo que sí que colleron certos emails, non? Wikileaks desvelou certa correspondencia de Hillary Clinton falando un pouco de como se armaba o Daesh. O certo é que este home, despois de liberalo, empezou a traballar forte, a facer atentados e demais. O que lle interesaba a Estados Unidos era acabar con Al-Qaeda. Eles estaban obsesionados con Al-Qaeda. Despois das Torres Gemelas, Al-Qaeda para eles era auténtico inimigo. Entón, o Daesh non lles importaba que estivese colaborando. E ademais íase axudar a acabar con Al-Qaeda, non? Acabouse con Al-Qaeda. É dicir, agora o problema global non é Al-Qaeda. O problema global é Daesh. Claro, a Estados Unidos foiselle das mans. Agora Daesh é un problema global, non un problema como Al-Qaeda. Al-Qaeda tiña unha logística moi boa, pero o problema do Daesh é que non é que teña moi boa logística, é que os propios loitadores, por así dicirlo, os propios terroristas, saen moitos de Bélxica, de Inglaterra, de España, e ese é o alcance que ten, non? Outra idea que quería sinalar é o gabinete de prensa do Estado israelí. Falaba recentemente nunha entrevista que para o Occidente o que houvese atentados no Oriente Medio lles beneficiaba a Europa. Por qué? Porque dicía que se acababa a guerra en Siria, todos os combatintes que estaban loitando en Siria ian volver aos seus países de orixe. Entonces, dícese que Israel, ou o Estado de Israel, non quere acabar con esta guerra porque non lle interesa. Prefire telos ali, matándose entre eles, antes de sacalos e desestabilizar máis zonas. É un pouco o que dicía o gabinete de prensa de Netanyahu. Volvendo ao puramente xornalístico, a idea que me gustaría sinalar desta reportaxe é como veñen, non? É unha reportaxe que, como vos dicía, empezou en Grecia. Esta é unha foto Polaroid, unha foto de Instagram, de baixar. Eles, como a nós, teñen Instagram, teñen Facebook, teñen Twitter, teñen de todo. Están en total movimento e sempre mirando o Facebook. De feito, nós, cando estivemos en Georgia, enterábamos de todo polos Facebooks. Eles teñen un grupo de Facebook de refugiados que chegan nos Balcáns. Entón, ali, enterábaste de todo, de quen era o polibó, de quen era o polimano, de se había wifi no campo de refugiados, se non había wifi, se había comida, se non había comida. Entón están todo o rato mandando fotos. E tamén mandando fotos para as familias que quedan ali, non? Entón, pois, baixar, mandaballe fotos ao seu pai. Esta é unha foto de cando chegou, co seu chaleco. Os chalecos son de coña, son chalecos que cando entra auga pesan máis e o corpo baixa, o sea, non flota. Que pasa? Son falsificacións made in Turquía con Yamaha e eles se creen que son chalecos Yamaha, pero realmente é unha pedra, eso cando chea de auga vas para baixo, non? Daí o que dice a compañeira Vanessa, que realmente o Mediterráneo é unha tumba, é dicir, morre máis xente aquí que na muralla que quere construir Trump, non? É unha cousa que intentas esquecer, pero que está ali, é dicir, están ahogados, pero eles están ali, non? É un chaleco, como vos dicía, que lle custa ademais entre 100, 200, 300 euros, é un chaleco que afúndese e é de pedra, pero que eles síntense máis seguros. Co tema das chegadas, tamén gustaríame dicir o que pasa agora en Libia. Hai tantas cousas que comentar. Primaveras árabes. Pasou primaveras árabes, estopou todo e os países están peor. O único país que creo que libras un pouco é Túnez, me parece. O resto dos países están peores de como están. Libia agora está moi mal, está peor do que estaba. Entón, as mafias aproveitanse e montan a todos os subsaharianos as dous rutas que veñen de Siria, do Oriente Medio, e as rutas que veñen de África, xuntanse en Libia para ir a Lampedusa, Sicilia, Italia, ou intentar chegar por Europa. O problema é que é unha ruta imposible. En canto montan no barco,
saben que van a morrer, porque non hai maneira de chegar á costa de outro país con esas chalupas que levan, non hai maneira. Entón, o que xa fan os propios mafiosos é darlle walkie-talkies. É unha especie de GPS para que cando pasen a zona SAR ou cando pasen a zona limítrofe de Libia, chegan á zona SAR. En esta zona SAR poden actuar as ONGs e o descoñen. A mafia sabe que non van a chegar. Os enganan dicindo, porque enfrenta hai unhas plataformas petrolíferas, e lle din que aquelo é Italia, que vayan tirando para as plataformas petrolíferas. Claro, non lle din que son plataformas petrolíferas, lle din que ali está a costa, que tiren para ali que chegan. Unha vez que chegan ali, ven que son plataformas petrolíferas, e o único que lles queda é chamar a Guardia Costera Italiana para que poidan rescatarlos, porque senón non hai maneira. E obviamente gasolina non teñen que ser rescatados. Sen o traballo das ONGs morirían máis. O tema de falar, de facer un muro ou un muro, aínda que os gobernantes empeñense en facer muros, os van a saltar, van a intentar facer todo o posible por chegar. É dicir, aínda que se faga un muro de pedra enorme no medio do Mediterráneo, non va a haber maneira, van a saltar, van a intentar facer algo para saltar. Co cal, para min, solucionar este problema, entre comillas, cun muro é imposible, non chegaría desde un punto de vista político. É dicir, para min, realmente a solución pasaría por un punto de vista político, de Oriente Medio, e de facer outra política en Oriente Medio. Como vos dicía, collen o tren nos Balcáns, en Macedonia, chegan en barco isla grega, chegan ao porto de Pireos de Grecia e os mandan en autobús ata Tesalónica. Dende Tesalónica a Georgia, ou van andando, ou van nos taxis, ou van como poden. Chegan ao Idomeni, todos coñecemos tamén que se fixo tristemente famoso o campo de refugiados de Idomeni, cando acordouse o pacto da Unión Europea con Turquía. Quedaron ali. Nos, cando chegamos, non había ese pacto. Estaban empezando a construir os valados, pero era o acceso máis ou menos libre, sempre cando tiveras o teu mafioso de turno e que che colase polas cousas. Pero non había valados. Este baixar o coñecimos ali, en Gergeria, como vos dicía, é un rapaz que sempre está sorrindo, moi alegre, pero que agora mesmo non está pasando as mellores. O seu pai está moi enfermo e a cuestión é que non pode sacar o diñeiro. O diñeiro que lle dan en axudas o goberno alemán non o pode sacar ao país. Entón non lle pode axudar. Ainda que pida axudas, o diñeiro non pode sair da Alemanha. Entón a única forma que lle queda é traballando nesta fábrica. Agora está vivindo nun campo de refugiados que a verdade dos que vin é o mellor, porque é unha antiga residencia universitaria convertida en albergue para refugiados. Despois, máis adiante, vos vou ensinar como está Francia, pero sí que é certo que Bashar tivo sorte, como todo na vida, moito tamén é sorte. E Bashar, aínda que o separaron, aínda que marchou da guerra, aínda que sufriu moito, agora, polo menos, pode estar, entre comillas, tranquilo. Esta é unha das estancias onde vive. Teñen unha habitación e dúas camas. Por este lado hai unha cama e por este lado hai outra cama. E realmente o seu día a día é moi tedioso. Van á escola, aprenden alemán e pouco máis. Os recursos que lle dan non lle dá para facer outra cousa que estudar e que estar na residencia. Non pode facer outra cousa. Hai outros que buscanse traballos, intentan facer estes mini-jobs que lle chaman, intentan traballar en mini-jobs, pero moitas veces o impedimento é o alemán. Este é un amigo deles, é Mahmoud. Mahmoud o coñeceu ali, non se coñecía en Siria. É un rapaz tamén moi risueño, falábamos do futuro, é unha pregunta que tamén a eles estresa moito, de que vades facer no futuro? Alguns xa non ni queren responder, porque ven o futuro moi negro, entón non queren pensar no futuro. Pero Mahmoud quería montar unha tenda de bisutería en España. Falaba que quería ahorrar cartos para vir aquí e para montar unha tenda. Non todos, como vedes,
os musulmáns non beben e non fuman, Mahmoud bebía e fumaba como un condenado. El non, obviamente, dicía que non era musulmán, entón el aí facía o que quería. Entón, lle gustaba a festa como un tonto un lápiz. Estaba todo o día de festa, bebendo e tal. Era o compañeiro de cuarto de Bashar. Ante todo, o que se busca, o que se intenta moitas veces, e no que se falla, é a integración. A integración é parte moi importante de cando a xente ven aquí, non? A min, personalmente, Bashar me pareceu un home moi integrado, que, a pesar de ter outra cultura, quería integrarse en Alemania. Entón, un día decidiu ir con nos de festa. Entón, me dixo, bueno, vámonos a unha discoteca que hai ali cerca da miña casa e vamos a sair de festa. Entón, este foi un momento onde estaba Bashar, pois bailando, un compañeiro de Afganistán, porque o que sí que é certo é que teñen como grupitos, non? Os alemáns lles custa un pouco, non? O descoñecido. E iso que eran xoves, era a universidade, pero ainda así custalle moito entremezclarse entre eles. Despois, claro, da festa, ven a dormida. Esta é unha das habitacións tamén. O tema, nós estábamos aloxados tamén, tratáronos como marqueses, por así dicilo. Eu dicía, non, teño que dormir no chan. Non, no chan non, eu ti eres o convidado. Entón, deronos as camas e sofás para que nos pudiéramos dormir e eles dormiran no chan. É unha habitación, como vedes, estándar, coa súa neveira, sofases e calefacción tamén. Este é o campo de refuxiados, por fora, un bloque de vivendas, era, como vos dicía, unha antiga residencia. E aquí xa chegamos á parte francesa, á parte de Calais, que comentaba a compañeira Vanessa. Calais é unha xungla. En Calais vivir é imposible, se malvive. Nós a primeira vez que chegamos, a sensación que deu-nos era como de medo, de gueto, de desconfianza total polo que estaba a acontecer. No primeiro vistazo, cando chegamos, xa pudimos observar como había prostitución, como había drogas, como había certas actividades ilícitas e con rapaciños pequenos, non? Non era un sitio onde se podía vivir. Era un sitio que ademais non recibía axudas, todos estaban ali esperando a súa oportunidade, porque unha das rutas, unha dos seus sonhos que queren é chegar a Inglaterra. Moitos porque ademais xa estiveron en Inglaterra e coñecen o inglés. Entón van impulsados porque teñen familias en Inglaterra e porque ademais saben o idioma. Cando lle pregunta se queren volver ou se queren que ellos asenten en París ou en Francia, non queren. Eles queren chegar ali porque teñen familiares. Entón están ali esperando. Nun primeiro momento, agora non se fala moito, pero hai dúas xunglas. A xungla de Calais e a xungla de Gran Sinte, que lle chaman a xungla 2. Na xungla 2, o goberno de Dunkerque, o goberno local, o que lle fixo foi, de alguna forma, poñelo a decentar, entre comillas, para que a prensa pode ir ali, ti entras ali libremente, lle deixas o carné de prensa, pero despois lle tens que mandar o reportaxe para que eles miren que fixeche que non, pero que sí que é certo que as condicións melloran sustancialmente co campo de refuxiados de Calais. Principalmente, aquí son familias que veñen do Kurdistán. A maioría son do Kurdistán iraquí. Por que queren ir a Inglaterra? Porque os kurdos que cheguen a Inglaterra teñen máis posibilidades de quedarse ali que noutro país da Unión Europea, entre comillas da Unión Europea. Que pasa? Cando un refuxiado kurdo pide asilo político en Inglaterra, normalmente os outros estados o que fan é chamar aos gobernos locais, pero claro, o goberno de Irak non recoñece o estado kurdo. Entón, cando chega o goberno de Irak, le di, non, esta xente vive moi ben, aquí non hai guerra, non sei quen é este home. En cambio, en Inglaterra, o goberno, cando vai facer a petición de asilo, non chama a ninguén. Entón, é por iso que eles queren chegar a Inglaterra, porque para eles é máis fácil poder vivir ali. Comentábamos xusto este rapaz, a ver se o teño por aquí, este rapaz, unha nova ruta que se estaba abrindo.
A nova ruta, como eles non queren moverse, o único que lles queda son camións. Meterse en camións refrigerados, ou meterse en camións de plantas, ou meterse en camión de verduras, pero o único que poden facer é meterse nos camións, ou paralos ben nas autostradas, ou pagalos a la mafia. Os que non teñen cartos teñen que xogarse a vida parando o autobús na estrada. Normalmente os autobuses ou os camións non paran, atropélanos. Se ven o autobús ou o conductor que hai xente, tira para diante e atropelas. Pero despois existe a xente que sí que ten cartos e que pode pagarlo. Este home era un home que o intentou 5 veces. 5 veces porque o mafioso era amigo, claro. O mafioso ten que ter certo compadreo e ten que ser, entre comillas, legal, porque senón non teñe negocio, porque senón falan entre eles e di, pois este rapaz non me gusta como traballa, entón non. Entón, por 2.000 euros, ten 5 intentos. É dicir, ata 5 intentos, 2.000 euros. Se nos 5 intentos non podes ir, outros 2.000 euros por outros 5 intentos. E non o conseguiu. Outros o conseguiu. Comentábame o segredo que agora mesmo están a facer algúns mafiosos, porque os propios mafiosos viven nos campos de refugiados. Por a noite é bastante perigoso andar por ali, porque están traballando, e claro, ir coa cámara pois non interesa. Os propios mafiosos facían unha nova ruta, e esta nova ruta consistía en o camioneiro, neste caso un camioneiro español, chegaba a Inglaterra, descargaba todos os produtos en Inglaterra e cando estaba baixando paraba en Gran Sinte para coller os refugiados e chegaba a Zaragoza. Chegaba a Zaragoza con refugiados, o camión estaba baleiro e cargaban o camión. Cargaban o camión, creo que levaba verduras. Metían verduras, era frío, obviamente, para levar verduras ten que estar un pouco refrigerado. Metían os refugiados e precintaban o camión. Ao precintar o camión, a entrar a aduana en Inglaterra é máis complicado que che collan, porque como vai co precinto, a aduana ali ten que ir rápido, porque senón se atasca o produto e perden cartos. Entón, cando ven que está xa co precinto, os mandan. Que pasa? Que ten un prezo, e son 16 horas nun autobús refrigerado, bueno, neste caso nun camión, e 2.000 euros, 3.000 euros por cada un. É dicir, se tes unha familia de 4, pois, se facemos as contas, é un pastizal. É unha ruta que agora se está facendo, é unha ruta que o porcentaxe de éxito é casi do 100%. Comentaba ali entre eles que a maioría que facían isto conseguiron, pero claro, había que ter moitos cartos e moitos huevos. Este é o campo tamén que vos dicía, o campo de Gran Sinte. Ali non se fai nada, non hai nada que facer, excepto ir deambulando dun lado para outro, se tes un pouco de cartos ir a comprar chucherías, ou a comprar auga, ou a comprar cualquier cousa pos nenos. Entón, o único que é un pouco alegre, pois, como sempre, a rapazada, non? Fíxome moita gracia a facer a foto, non? Porque están xogando con unha pistola, non? Eles veñen de padecer un conflicto, e gustoume, non? Esa metáfora dos nenos xogando libremente, entre comillas, cunha pistola. Son barracóns, as construccións son estas, ou son cabinas destas que levan os barcos, ou son cabinas de madeira. Despois existe, por así dicilo, a primeira entrada, que son estas tendas de campaña, e ali amontóanse entre 50 e 60 persoas. Unha vez que pasan de estar ali un tempo, xa os meten nas casas, pero moitas veces as casas as tes que levar ti, tes que coller as casas en peso e poñelas ti onde queiras, non? Entón, claro, eso de que se ve é entre comillas, non hai casas para todos, a maioría ao final están aí un tempo e din que para un mes ou para 2 meses hai xente que leva ali 2 anos neste campo, non? Se fan actividades, neste campo fanse actividades para rapaces, fan cine un pouco, non se pode facer máis, é moi tedioso, están sempre igual e non hai nada que facer. Este é unha dos valados que hai en Gran Sinte. Desta parte é Gran Sinte, desta parte é Calais, é unha autoestrada, por aí onde pasan todos os camións. Entón, o goberno francés decidiu que para que non interrumpise o tráfico de camións e o tráfico de autobuses, facían un valado. Este valado, o único que fai é que o tema sexa máis perigoso. Eles, como dicía, van intentar pasar.
non hai un lado ni forma humana de faralos, porque eles están escapando da guerra. Non sabemos desto da guerra, non sabemos do exilio, non sabemos de marchar a América para traballar, non? E realmente cando hai unha necesidade non se para ata conseguirlo. A reportaxe, como vos dicía, narra a vida de Bachar, narra a vida dos refugiados. É un pouco dos refugiados que coñecín ali. Este, además, era un policía iraquí, entrenado polo exército estadounidense, non? Imaginadevos que obxectivo tan grande ten metido na frente, non? A él ali non podía vivir, non podía vivir. De feito, sufriu un atentado do Daesh e ten un ollo que o que é o párpado e o que é dentro do ollo o ten estallado, non? Dun atentado que sufriu. El chegou un momento que dixo: eu non podo ser aquí policía porque van a matar. Chegou a Alemania e a verdade é que non foi moi afortunado. El vive nunha especie de polideportivo. Lle dixeron que ia estar alrededor dun mes, 2 meses, e leva 2 anos neste polideportivo. O polideportivo, pois, como imaginades, non tens unha especie de intimidade, non hai nada. Eles, ademais, non teñen cartos, non teñen un estipendio, non teñen nada, simplemente dependen de que lle traen comida, de que lle traen roupa ou da caridade. E a verdade é que é unha situación realmente insostible. Eles chegan cas súas familias pensando que Merkel vai lle darlle traballo, e no mellor dos casos o traballo que lle dan é 16 horas nunha fábrica, matando polos e vivindo nun piso patera, non? É dicir, a mí o que máis impactábame cando os vía na ruta dos refugiados, nos Balcáns, chegando, era a ilusión que tiña, non? De dicir, pois vou encontrar un traballo, vou facer cartos, vou a vivir mellor, pero esa ilusión era unha ilusión. É dicir, a realidade non é esa. A realidade é que aquí van a pasar as putas para poder vivir. Non van a ter poucos dereitos e os dereitos que teñan van a ser moi reducidos. Vanessa falaba tamén do caso dos refugiados que chegan a España. Eu coñezo concretamente 2 familias que chegaron a Galiza, que chegaron a Sarria, que están vivindo ali, e que para que Cruz Vermella lle dera o estatus de exiliado, a tarxeta que lles vale como cidadán, lle tiveron que ensinar un libro genealóxico, porque senón non podían vivir. Era unha familia que estaba atrapada no Líbano, e as entrevistas e o que teñen que pasar para ser refugiados é a hostia. É dicir, eu a mí, se chego a un país e me piden un libro genealóxico de cando foi mi bisavó, tataravó, é que é imposible. Ademais, nun país arrasado, a onde vas a coller esos documentos? Que vas á oficina, non sei, de interior a darlle aí os documentos? Es que non che van a dar. Entón, xa non é que se acolla, xa é os impedimentos que se faga para coller. Non hai maneira. Os que veñen aquí, o que vos comentaba, chegan cunhas necesidades e impoñéndole uns requisitos horribles para poder chegar. Eu creo que non me vou estender moito máis, porque creo que vamos un pouco sustiños. Se queredes, teño as fotos aquí, por se queredes ver. Teño tamén a página web as fotografías. E agora, se queredes falar, que eu creo que é o interesante, coñecer tamén un pouco o que pensades, pois estaría xeñal. Claro.